Ola, imos resolver o primeiro exercicio desta segunda avaliación. Un primeiro exercicio que nos vai servir de repaso a materias a vista noutros módulos, en concreto en compravenda e en contabilidade. Vai nos servir de repaso. Teño xa aquí o enunciado está en formato PDF, subido, eu xa o teño aquí na folla de Excel, para telo a man. E, bueno, previamente a realizar este exercicio no que vamos a ter que facer pedido albará e factura, non estaría de máis botarlle unha ollada na propia plataforma aos documentos, estes documentos que temos aquí, documentos teóricos. Son cortos e unha lectura inicial é recomendable. Neste en concreto, os documentos da compravenda, pois nos fala do que é un pedido, que é un albará e que é unha factura. E, bueno, temos que quedarnos con que nin pedido nin albará son documentos nos que temos unha norma establecida que nos diga como temos que facer, que ten que conter o pedido de albará, nin siquiera hai a obriga de realizalos, pero sí que son moi necesarios nun proceso dunha compra-venda. Entón, aquí nos está contando. Pedido. No pedido é conveniente que aparezcan todas as condicións pactadas co proveedor. Vale, pois, ben, é o que vamos a facernos agora. Temos, por un lado, Hermanos López, que vai a ser a empresa proveedora. E despois temos dous clientes, Supermercados Mario e Comercial Gamper. Neste primeiro exercicio, o que ven aquí, nos indica que Comercial Gamper fai un pedido a Hermanos López. E ese pedido fai utilizando un impreso que ten Comercial Manuel Gamper, pois deseñado en Excel, por exemplo. Despois de facer estes exercicios, xa entraremos a traballar cun programa de facturación como Factusol. E todos estes documentos se van a facer por medio do programa de facturación. Bueno, pero agora utilizamos este, para estes exercicios de repaso. Entón, Manuel Gamper, que é un comerciante minorista persoa física, é unha droguería, que lle puso como nome comercial Comercial Gamper, é o rótulo que ten ali na tenda, Comercial Gamper, pero en realidade, como é unha persoa física, a empresa é Manuel Gamper Iglesias. Persoa física ou, se queredes, autónomo. Váleme igual as dúas expresións. Denotan o mesmo. É unha empresa que non é societaria, sino que o propietario é unha persoa física. Bueno, ademais, Manuel Gamper é unha droguería, unha persoa física, comerciante minorista, realiza operacións ao por menor, vende a consumidores finais, a xente como nós, non a outras empresas, ainda que pode vender tamén a outras empresas, fundamentalmente a maior parte da súa facturación é con consumidores finais. Eso é o que é un comerciante minorista, vale? Manuel Gamper é unha droguería, a droguería de barrio, é un comerciante minorista. Manuel Gamper. Ben, perdón, é un comerciante minorista porque vende o por menor, vende a consumidores finales. E é persoa física porque non está constituído como sociedade. Vale. O Corte Inglés, Carrefour, Zara, son comercios minoristas tamén, igual que Manuel Gamper, igual. Pero ten unha diferencia fundamental. As que acabo de nomear son sociedades. Sociedades. Que ocorre cando o comerciante minorista é unha persoa física? Que está dentro do réxime especial de recargo de equivalencia en IVA. E iso vai a ter unha consecuencia a hora en que Hermanos López faga a factura a Manuel Gamper. Vémolo despois. Ben, así que nos quedamos con que Manuel Gamper é un comerciante minorista persoa física e que, polo tanto, está no réxime especial de recargo de equivalencia. Fai o pedido Manuel Gamper a Hermanos López. Previamente hai un contacto, non? Chamamos a Hermanos López e pues, queremos establecer unha relación comercial con eles. Ai, por Dios.
queremos establecer unha relación comercial con eles e entón, bueno, pues, negociamos unhas condicións. Unhas condicións para o pedido. O precio do pedido, o desconto, o prazo de entrega, como van a ser os portes, que portes nos van a cobrar, se nos van a cobrar estes gastos e aqueles gastos. Vale. Negociamos a forma de pago, negociamos unhas condicións. Todas esas condicións deben aparecer no pedido. Debemos meter todo aquilo que negociemos co proveedor, vamos a anotalo no pedido. Aquí temos prazo de entrega, negociamos 10 días hábiles, a forma de pago, a 30 días. Agora estamos a 15 de xaneiro e vamos a pagar a 15 de febreiro. Os precios dos produtos, o desconto que nos aplican, todo iso foron pactados co proveedor. Pois vamos a reflectilos no pedido. Ben, polo demais, o pedido non ten máis ciencia, é simplemente trasladar os datos, que non teríamos por que ter un rayado, así poderíamos o sea, facer o pedido por correo electrónico e escribir, estimado tal, pídolle estas cousiñas nestas condicións pactadas en conversación telefónica con vostede ou por medio do seu representante ou o que sea. Vale, dá igual o formato. Pero vamos a poñer todas as condicións pactadas co proveedor. Ben, xa está, trasladamos. Non hai que valoralo, vale? Non teño por que facer estes cálculos finais. Xa veremos cando utilicemos Factusol que os programas de facturación xa te fan todos os cálculos porque non lles custa ningún traballo. Tampouco a nos aquí nos custaría facer os cálculos con Excel. Súmame isto, calcúlame aquelo, bueno. Pero bueno, neste caso non o teño valorado ni falta que fai. Facemos o documento ao pedido, obtemos o PDF, enviámoslle por correo a Hermanos López. Hermanos López recibe o pedido e se pon manos á obra para enviarnos a mercancía. Ben. Envíanos a mercancía e xunto coa mercancía enviará un albará. Bueno, 2 albarás. 2 copias do albará. Hermanos López fai o albará coa mercancía que está enviando. E xa, de paso, pois tamén pode valorar o albará cos mesmos datos que tiñamos no pedido, porque foron as condicións pactadas. Neste caso, co seu cliente, con Manuel Gamper. Bueno, a finalidade do albará é servir como xustificante da entrega da mercancía, non outra cousa. Xustificante da entrega da mercancía. Este albará, cando chegue á casa de Manuel Gamper ou quen o reciba, asinará unha das copias, isto confirmando a entrega da mercancía. Esa copia asinada volve para a casa de Hermanos López e Hermanos López vai a ter un xustificante de que a mercancía foi entregada. Ben, o albará tampouco necesita maior explicación, é trasladar os datos. Non teño por que facer os cálculos estes. Neste caso, este albará está valorado, non tería por qué. O albará non sirve para determinar a cantidade que hai que pagar, para eso está a factura, sino sirve para justificar a entrega da mercancía. O sea, chegaría con isto. O sea, poderíamos enviar un albarás, porque en realidade sirve para justificar a entrega da mercancía, que entraron 1000 unidades do artigo A, 2000 do B e 4000 do C. Xa está, con eso nos chegaría. Ben, enviamos a mercancía, Hermanos López envía a mercancía, Manuel Gamper recibe a mercancía, asina o albará, e ao mesmo tempo xa Hermanos López emite a factura, que xa pode incluso acompañar tamén a mercancía, ou a pode remitir uns días despois. Eso, en fin, non podese actuar de calquera desas dúas maneiras. Acompañando a albará pode ir a factura ou se pode remitir a factura pois un par de días máis tarde. Ben, a factura volve a ter todos os datos estes de marras, pero a factura sí que xa ten uns requisitos que están establecidos na normativa. Así como a albará
e o pedido non hai ninguna norma que nos diga que é o que ten que levar, a factura sí. E a factura ten que cumplir unha serie de requisitos. Están aí nos apuntes. Están no regulamento que regula o deber de emitir facturas por parte de empresarios e profesionais. Vale. O regulamento que regula a emisión das facturas nos di que requisitos debe cumplir a factura. Bueno, e tamén a lei do IVA. A lei do IVA xa ten un apartado no que establece os requisitos das facturas. Xa todos as coñecemos, ou deberíamos. Nome, dirección e NIF do emisor, de quen fai a factura. Os mismos datos do destinatario. Lugar e fecha de emisión. Ávila, 20 de xaneiro de 2025. O NIF do cliente, que está aquí, tamén. Nome e NIF do cliente. Por certo, mira, de Manuel Gamper é o empresario. É unha persoa física. Na factura ten que aparecer o seu nome. Non ten por que aparecer o nome comercial que lle puso o seu comercio. Ten que aparecer o seu nome. Neste caso, o seu nome. O seu nome de persoa física. Se fose unha sociedade, pois teria que aparecer a razón social, como aparece aquí. Isto é a razón social de Hermanos López. Hermanos López é Sela. Isto se chama razón social, o nome das sociedades. Os nomes das persoas, pois é o nome da persoa. Ben, Manuel Gamper Iglesias. Podemos poñer aí comercial Gamper, por que non? Pero ese non sería un dato necesario. Vale. Despois, a contraprestación da operación. Todos os datos necesarios para obter a base impoñible. Ten que aparecer tamén, ademais de todos os datos necesarios para obter a base impoñible, ten que aparecer a base impoñible, ten que aparecer o tipo de IVA, ten que aparecer a cuota do IVA, neste caso recargo de equivalencia, porque, como comentamos antes, Manuel Gamper Iglesias é un comerciante minorista, persoa física, e, polo tanto, está obligatoriamente no régimen especial de recargo de equivalencia, e iso supón que cando un provedor daqueles produtos que Comercial Gamper vende, Comercial Gamper, Manuel Gamper, vende artículos X, artículos Y e artículos Z que lle comprou a Hermanos López. Cando Manuel Gamper compra aos seus provedores os produtos que despois vai a vender na súa tenda, os provedores teñen que cargarlle, ademais do IVA, o recargo de equivalencia. Vale? Non é un castigo, ten unha razón de ser. Isto de que Manuel Gamper teña que pagar o recargo de equivalencia. Fixadevos, se Manuel Gamper vai ao notario e se constitúe como sociedade, e entón pasa a ser, pois, Manuel Gamper SLU, xa é unha sociedade, vale? Agora é unha sociedade, xa non é unha persoa física, xa non está en recargo de equivalencia. A factura Manuel Gamper sería así. A Manuel Gamper SLU, Sociedade Limitada Unipersonal, xa non levaría recargo de equivalencia. Pero, como é unha persoa física, como é un autónomo, ten recargo de equivalencia. Vale? E non é un castigo por ser un autónomo. O feito de estar en recargo de equivalencia fai que Manuel Gamper non teña que presentar declaracións de IVA. Non ten que presentar declaracións de IVA. Non fai IVA. Por lo tanto, non ingresa a diferencia entre o seu IVA repercutido e o IVA soportado. Se quedaría con esa diferencia. Este recargo de equivalencia ven a compensar esas cantidades que estes empresarios deixan de ingresar na facenda pública pola diferencia entre o IVA repercutido e o IVA soportado. Pero bueno, é igual. Eso, que só quero que quede constancia que isto non é un castigo. Ten a súa razón de ser. Dicíamos que os requisitos que debe cumprir a factura pois eran esos, os datos do emisor, os datos do destinatario, lugar e fecha de emisión, todos os datos necesarios para obter a base impoñible, o tipo de IVA, a cuota do IVA, neste caso cuota de IVA e cuota de recargo de equivalencia,
E nada máis. Bueno, e nada máis non quedoume aquí. E o número. O número, e no seu caso a serie das facturas. Dato obligatorio. Vale. Fixadevos, na lei do IVA non di que haxa que poñer o total da factura. Como curiosidade, vale? Isto, así, a factura estaría correcta. O que pasa que, bueno, a ninguén se lle ocurre deixar de cubrir o total, ¿no? Para que o cliente teña que facer el as sumas. Non tería sentido. Pero, se falta o número, factura incorrecta. Se falta a data, factura incorrecta. Se falta o NIF do cliente, factura incorrecta. Non valería. Esa factura lle habería que crear despois, máis adiante, para subsanar eses erros, habría que facer unha factura rectificativa. Pero eso se tocará máis adiante. Ben, a base impoñible. O máis importante da factura é a determinación da base impoñible. Neses apuntes que vos comentei antes está como se determina a base impoñible. Todos o coñecemos. Base impoñible é o importe dos produtos, o importe da contraprestación, menos o desconto, máis todos os gastos inherentes a esa operación. Neste caso, eses gastos inherentes a esta operación son os portes, os seguros e os envases retornables. Vale. Entón, a suma dos importes dos produtos, restado o desconto e sumado os outros gastos, conforman a base impoñible. Sobre a base impoñible se aplica o tipo impositivo, calculamos o 21% desto, calculamos o recargo de equivalencia, o 5,2% da base impoñible, e despois sumamos e obtemos o importe da factura. Vale. Isto non ten maior problema. Depois, máis adiante, complicaremos a situación un pouco para ver situacións na que hai gastos suplidos, xa falaremos diso, veremos facturas rectificativas, e, bueno, depois algunhas facturas na que hai varios tipos de IVA. Bueno, casos que xa tedes visto todos, probablemente. E o que nos toca agora é a contabilización. Vamos a contabilizar isto. Tamén temos un documento subidiño aí na plataforma, un documento neste caso de Excel, teño por aquí, cos esquemas básicos da contabilización das compras e das vendas, con distintos casos, cando hai... Bueno, desto temos que falar. Aquí temos a contabilización con envases retornables, que é o caso que nos ocupa agora, ou incluso con envases devoltos. Empecei cunha factura xa con envases retornables porque, bueno, teño visto exercicios e exames de contabilidade aquí do propio instituto en que utilizan facturas ou nos enunciados dos exercicios ou dos exames se inclúen envases retornables. E é unha pequena complicación a hora de contabilizar, pero, bueno, é unha maneira de empezar. Vou facer unha cousiña. Vou facer un cambio. Vou cambiar envases retornables por envases non retornables. E despois o facemos con envases retornables. Con envases non retornables a contabilización da factura realízase da forma xenérica dun asiento de ventas normal. Un asiento de ventas normal. Non nos afecta. Os envases retornables aquí son como os seguros e como os portes. Un gasto máis. Non ten ningunha incidencia contable. Bueno, vamos a ver, como contabilizaríamos isto? Bueno, o asiento clásico de vendas é clientes a vendas e a IVA. Vale, xa o teño aquí. Clientes a vendas e a IVA. Vou quitar os envases a devolver porque vamos a supoñer que non hai. Entón, a contabilización é na conta de clientes
Na contas de clientes vai o total da factura. O total da factura. Ben, a 430 o total da factura. A 477, Hacienda Pública IVA repercutido, vai o IVA. Neste caso, IVA máis recargo de equivalencia. Aínda que poderíamos utilizar dúas contas diferentes, bueno, dúas subcontas. Tanto o IVA como o recargo de equivalencia van a 477, Hacienda Pública IVA repercutido. O que pasa é que se poden crear dúas subcontas. Unha, 477.0, pois para o IVA repercutido, para o IVA, e a 477.1 para o recargo de equivalencia. Ainda que non é necesario. Poderíamos desglosar neste asiento e meter dúas líneas diferentes para 477. E utilizaríamos unha subconta diferente. Unha 477.0 e a outra 477.1. Xa veremos isto das subcontas cando utilicemos o contasol, que tocará no trimestre que ven. Bueno, entón, aquí, na 477, vai o IVA repercutido. Neste caso, IVA máis recargo de equivalencia. E que vai na 700? Pois na 700 vai a base impoñible. Isto é así. Esquema clásico de contabilización dunha factura. 430, o de importe total. A clientes o importe total. 477, o IVA repercutido. E 700, a base impoñible. Este sería o asiento desta operación. Vale. Como temos envases retornables, onde estou? Hai un pequeno cambio. Os envases retornables non van a 700. Entón, este importe de 19.855, que aquí dentro están estes 500 euros, xa non se contabiliza así. Non vai o importe total da base impoñible a 700, senón que hai que repartir a base impoñible entre a 700 e a 437, que son os... Vamos a desfacer isto e vamos a deixalo como estaba. Envases a devolver por clientes. Na 437 van os 500 e entón na 700, en lugar de ir 19.855, que é a base, van 19.355. Nesta base de aquí hai 19.355 euros, que é todo isto, artículo X, artículo Y, menos o desconto, máis os portes, máis os seguros. E ademais tamén están estes 500. Vale? Todo isto iría a 700 e isto a 437. Vale? Aí. Polo demais é a mesma historia. O IVA repercutido na 477, recargo de equivalencia, na 430 o importe total da factura. Vale, eu teño aquí isto de contabilización alternativa, da que nos vamos a esquecer inmediatamente. Hai outra posibilidade de contabilizar esta operación, que é tamén separar os portes e os seguros. Aquí, en este asiento, aí van os portes, os seguros e todo. Vale? Os artículos, o importe bruto menos o desconto, máis portes, máis seguros. Todo a 700. E vamos a contabilizarlo así. Pero, quero que saibades que se vos encontrades isto contabilizado desta maneira, os portes e os seguros fora das 700, fora deses 19.355, sacamos os portes e os seguros de aí. E metémolos nunha línea aparte. E nunha conta aparte, na 759, este asiento tamén estaría correcto. Pero, nos vamos a quedar con este. A base impoñible na 700. É certo que aquí temos os envases e tal, pero bueno, os portes e os seguros van tamén aí na 700. Non os metemos aparte, en ingresos por outros servizos, vale? Isto, non. Por lo tanto, aquí son os 19.355. Esta contabilización alternativa é correcta, pero non é a que vamos a seguir nós. Unha, porque
consulteino cos compañeiros de contabilidade e os compañeiros de contabilidade fan desta maneira, polo tanto, nós vamos a facelo como fan os profes de contabilidade. Aínda que xa vos digo, esta outra que está aquí abaixo tamén é correctísima. Bueno, que ocorre? Cando pasa un mes, despois de entregada a factura, bueno, no momento de entregar a factura, Comercial Gamper fai un pagaré para pagar esta factura, un pagaré a 30 días, con vencemento o 15 de febreiro. Bueno, pasados eses 30 días, Hermanos López xa pode cobrar o pagaré, vai ao banco, cobra o pagaré, 25.000 euros, e xa pode contabilizar ese cobro. Bancos a clientes, 25.000 euros. Moi ben. Pois este sería o proceso de compra e de venta e de pago, de venta e de cobro de Hermanos López, a súa contabilización. Ahora nos vamos a poñer desde o punto de vista de Comercial Gamper. Como contabilizaría Comercial Gamper esta operación? Para Comercial Gamper isto é unha compra. É unha compra. E o asiento de compras, bueno, aquí teño unha historia. Comercial Gamper é un comerciante minorista persoa física. Non ten que facer declaracións de IVA. Entón, para un comerciante minorista persoa física non existe o IVA soportado e o IVA repercutido. Para o comerciante minorista é como un consumidor, como somos nós. Cando vamos a comprar un produto, a nós o que nos interesa é o precio final, e para nós o gasto é o precio final. Un empresario non. Para un empresario o gasto é a cantidade sen IVA. O IVA non é un gasto para a empresa. Sin embargo, para os comerciantes minoristas persoas físicas, sí é un gasto. Por iso, aquí, no asiento que fai Comercial Gamper, non leva IVA. Non hai IVA soportado. Para el, todo o importe total da factura é un gasto. Neste caso non é o importe total da factura, porque hai envases a devolver a proveedores de 500 euros máis IVA, que eses van na 406. Se non houvese envases a devolver, a factura, como contabilizaría Comercial Gamper? Contabilizaría compras a proveedores polo importe total da factura. Así, directamente. Pero isto é unha excepcionalidade. Ademais, hai outro detalle máis. Os comerciantes minoristas, persoas físicas que están en recargo de equivalencia, non teñen por que levar unha contabilidade. O sea que Comercial Gamper nin siquiera faría estes asientos. Vale? Non os faría. Só ten que levar uns libros rexistro. Anota nun libriño, aí cun rayado, ou bueno, nunha folla de Excel, se quere, as ventas diarias, a recaudación de cada día tal, recaudación 2.000 euros. E despois leva outro libro de gastos, que aí sí que anota as facturas, pero anota factura de Hermanos López, tanto, así, sin máis, non ten que levar unha contabilidade por partida doble, salvo que facturen máis de 600.000 euros anuales. Pero bueno, non é fácil que un comerciante minorista persoa física facture máis de 600.000 euros anuales. Pero se pode darse o caso. Entón, se se dese o caso, se ten que levar unha conta, como sería, unha contabilidade por partida doble, el faría o asiento así. Se non tivese envases, pois sería compras a proveedores, sin IVA, non contabiliza IVAs, e nas súas ventas non contabilizaría IVA repercutido. Pero só os comerciantes minoristas persoas físicas. Vale? Neste caso, como había envases, pois os envases sí que os ten que meter aí. Porque os envases van aí por separado, porque en canto os devolva, Hermanos López tería que devolverlle esta cantidade e entón tería que contabilizar a devolución desta cantidade. Por iso van por separado. Bueno, e non sería un gasto.
Os envases retornables, en principio, non son un gasto. Se os devolves, te devolven os cartos, polo tanto, non é un gasto. Vale, eu teño aquí contabilizado, no caso de que non fose un comerciante minorista persoa física. Este sería o asiento de compras normal. Vale, o asiento de compras normal de Comercial Gamper, se fora Comercial Gamper SL. Entón sería nas 600, o importe total da factura sin incluir, perdón, a base impoñible na conta de compras, a base impoñible sin incluir os envases. 19.355. Os envases a devolver van aí na 406, eses 500. Este máis este son a base impoñible. A base impoñible. Como hai envases, esa base impoñible está repartida. Despois temos o IVA soportado, que é o IVA da factura, neste caso IVA máis recargo de equivalencia, e o importe total da factura. E así sería a contabilización. Se non tivésemos envases, ou se fosen envases non retornables, agora teño envases non retornables escritito aquí. Se son envases non retornables, entón xa nos olvidaríamos desto de aquí e teríamos o asiento típico dunha compra. Cando non hai envases retornables, o asiento de compras é a base impoñible da factura en compras. O IVA soportado, pois en IVA soportado. O IVA da factura na 472 en IVA soportado e o importe total da factura en proveedores. Vale? Así, este é o esquema básico de compras. E aquí sí que non hai ningunha discusión nin como se di isto, nin asiento alternativo polo feito de que na factura haxa portes e seguros. Cando estamos contabilizando unha compra, todos os gastos inherentes a esa compra, todos os gastos se contabilizan na conta de compras. Aquí sí que non hai como esa contabilización alternativa en que metíamos na venta, na contabilización da venta por parte de Hermanos López. Aquí, Hermanos López está contabilizando a venta. Nese caso podía meter os seguros e os portes, en lugar de metelos nas 700, podería metelos nas 759. Vale? Quedamos en que non o íbamos a facer así, que o vamos a meter todo nas 700. Bueno, pero hai as dúas posibilidades. Agora, con respecto ás compras, non se dá esa posibilidade. Todos os gastos inherentes á compra hai que contabilizalos na conta 600. Polo tanto, na factura vamos a coller sempre a base impoñible, e a vamos a meter na conta de compras. Se estivésemos comprando un inmobilizado, meteríamolo na conta do inmobilizado. Se compramos un equipo para procesos de información, un ordenador, os portes van á mesma conta que o ordenador. A equipos, procesos da información, a 217, bueno, a que sea, xa non me acordo. A conta de inmobilizado. Todos os gastos. O valor do produto, máis todos os gastos derivados desa compra se contabilizan na conta de compras ou na compra de inmobilizado, se fose un inmobilizado que estamos comprando. Aquí non hai posibilidade de desglose, salvo o caso excepcional dos envases retornables, que os envases retornables sí que temos que contabilizalos por separado. Na 406 por separado. Bueno, e así está. Contabilización das compras. Xa vos adianto unha cousa. No examen, cando fagamos o examen, no examen teremos que contabilizar as operacións, teremos que facer os pedidos, albarás e facturas no programa Factusol, non vamos a utilizar Excel para facer o que fixemos agora, o que vamos a facer en estes exercicios, non vamos a utilizar Excel,
para pedidos, alvarás e facturas, vamos a utilizar directamente Factusol e depois teremos que contabilizar as operacións. Cando contabilicemos as operacións, non sei na contabilización das operacións sí que as vamos a facer en Excel en esta avaliación. A próxima avaliación, a terceira, xa utilizaremos Contasol. Bueno, pois eso. Primeiro exercicio de repaso. Creo que estaba comentando que no examen que contabilizaremos as operacións non vou poñer envases, vale? Neste primeiro exercicio metimos envases, está ben que o expliquemos, pero os nosos asientos todos de compras e de ventas van a ir sin envases. Sin envases. Entón, neste caso, se non houvese envases, na 700 iría a base imponible, o IVA na 477, o importe total na factura, e nas compras o mismo. En compras a base imponible, o IVA na 472 e o importe total da factura na 409. Vale? Bueno. Entón, eso significa, vamos a ver, que no Excel que teño subido cos esquemitas estos, vedes? Aí está, base imponible, cota de IVA, importe de factura. Aquí están os esquemas das ventas. Este asiento de ventas con portes e seguros. Non vamos a facer isto que pon aquí. E entón, isto quedaría así. Aínda que haxa portes e seguros na factura, na 700 vai ir a base imponible total, incluídos os portes e os seguros. Non vamos a facer un asiento diferente. Se quedaría así, igual que este. Vale. Un asiento de venta sempre a base imponible na 700. Podemos eliminar isto de aquí. Bueno, pois nada, listo. Xa tocará o tema este dos suplidos, que o que nos vai a dificultar máis a contabilización das facturas, e as facturas rectificativas, que non teño aquí, pero que xa falaremos delas tamén. Veña, nada máis por hoxe.